Unha manchea de contos. Como a cada ano, Margarida recibiu un regalo do avó o día do seu aniversario. Esta vez era unha caixiña adornada con lazo que a nena abriu impacientemente. Dentro agochábase unha figuriña extraña, unha bailarina e un soldadiño de chumbo cunha soa perna, pegados a unha mesma base en forma de corazón. Margarida non vira nunca un xoguete tan raro. «Que é isto, avó?», preguntoulle. O avó colleu a figuriña e empezou a contarlle unha historia fantástica dun soldadiño de chumbo. Houbo unha vez un neno que tiña moitos xoguetes. Tiñaos todos no seu cuarto, onde pasaba horas e horas xogando, aínda que ao neno o que máis lle gustaba era xogar as batallas cos seus soldadiños de chumbo. E entre toda a morea de soldadiños, había un ao que lle faltaba unha perna e que sempre colocaba en primeira liña como exemplo de valor. Pero o neno non sabía que, mentres el dormía, os xoguetes cobraban vida. Así pasou que unha tarde o soldadiño de chumbo foi parar dentro da escuridade dunha caixa, onde tamén había guardada unha bailarina fermosísima. Era de esperar que nacese entre eles o amor á primeira vista, pero como os dous eran moi tímidos, agachaban os seus sentimentos mentre se contaban as batallas nas que el participara e os espectáculos que ela ofrecera. O vínculo que se creou entre eles converteuse na envexa dos outros xoguetes. Antes de ir dormir, o neno recollíos e colocábos no seu sitio, pero despois o soldadiño e a bailarina pasaban toda a noite parolando sen parar. Un día, nun dos seus xogos, o neno decidiu darlle ao soldadiño unha misión especial: vixiar a casa. Así pois, colocouno na parte de fora da ventá do seu cuarto. Pasaban as horas e o soldadiño de chumbo seguía soiño naquela ventá altísima. De súpeto, unhas nubes negras como o carbón taparon o ceo e pouco despois empezou a descargar unha tormenta de raios e tronos. O soldadiño aguantou a treboada como puido, pero chegou un momento en que foi caer de cabeza nunha poza da rúa. Cando o sol volveu brillar, unha banda de rapaces que xogaba polas rúas do barrio atoparon o soldadiño abandonado. «Oh, que pena! Fáltalle unha perna», dixo un dos rapaces. «É igual», contestou o outro. «Collo, que o habemos converter nun navegante intrépido». Meu dito, meu feito. Nun intre, o soldadiño de chumbo navegaba a bordo dun barco de papel para un dos regatos creados pola chuvia. Así foi como o soldadiño se converteu en mariñeiro. O barquiño foi cruzando as augas do regato ata que se coou por unha boca da rede de sumidoiros. Entón, todo se volveu escuro e o soldadiño empezou a tremer de medo mentres navegaba en silencio entre as ratas que vivían ali abaixo. Ao final, o sumidoiro desembocou no mar e o barco seguiu navegando cara ao horizonte. E cando o soldadiño xa tiña perdido de vista a costa, un remuíño de auga afundiuno. O soldadiño pensou que aquela era a fin dos seus días, que todo terminara. Afundíase e afundíase cara ás profundidades do océano. Cando de súpeto, un ollo mol enorme que pasaba por ali abriu a boca e tragouno pensando que era unha pota. Pero cando o peixe aínda non tivera tempo nin de arrotar, caeu na rede dun pescador que ía cara ao porto para vender o peixe que capturara. Parece incrible, pero é certo. Resulta que a nai do neno que puxera o soldadiño na ventá paseaba polo mercado cando viu aquel ollo mol na peixería. «Mira que ollo mol tan fresquiño!
E non preparar esta noite a grella, pensou. Así que comprouno e levouno para a casa. Cando foi a hora de preparar a cea, a nai do neno empezou a limpar o ollo mol. E cando o abriu cun coitelo, apareceu o soldadiño de chumbo. O neno púxose moi contento de atopalo. E esta vez decidiu poñelo sobre a cheminea. E, sorpresa, á beira da súa amada bailarina. O soldadiño empezou a contarlle todas as súas aventuras, que navegara entre as ratas, que saíra ao mar aberto ata que unha onda afundira o barco de papel, que... Pero cando máis excitado estaba no seu relato, un forte golpe de vento fixo caer a bailarina entre as lapas da chimenea. O soldadiño non podía soportar ver como a bailarina se queimaba, e armándose de coraxe, abalanzouse tamén sobre o lume. Pouco a pouco, o lume empezou a afundir as súas bases, e entón, o chumbo dunha das figuras empezou a mesturarse co chumbo da outra, adoptando a forma dun corazón. Cando os seus corpos tamén estaban a piques de se fundir, o neno rescatou-nos das chamas. Dende entón, o soldadiño e a bailarina están sempre xuntos, unidos polo seu destino sobre unha base con forma de corazón. Pois desde agora non deixarei que se separen máis, dixo Margarida. E sen que ninguén se dese conta, a bailarina e o soldadiño de chumbo miráronse sorrindo de ledicia.